Moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos a esta que é a segunda das palestras deste ciclo que chamamos Pensarmos o Futuro. En realidade, bueno, pois 6 voces moi diferentes, un poquinho para reflexionar sobre o presente e tamén para debater sobre o futuro máis próximo. Hoxe acompáñanos Teresa Moure, ela é escritora e profesora da Universidade de Santiago de Compostela, é doutora en Lingüística Xeral, ensayista. Vou facer un resumo de todo o que é a súa obra. Outro idioma é posible, na procura dunha lingua para a humanidade, que recibeu o premio Ramón Piñeiro de ensaio en 2004. A palabra das fillas de Eva, o natural e político, ecolingüística entre a ciencia e a ética, queremos un mundo novo sobre cápsulas, xéneros e falsas clasificacións. Tamén recibeu o premio Ramón Piñeiro, neste caso de ensaio do ano 2011. Políticamente incorrecta. Ela foi coordinadora da obra, ten moita obra feita en grupo, pero esta que vos estaba a ler obra individual, pero quería poñer, porque a última vez me parece, intentaba hoxe lembrar, Teresa, iso antes do coronavirus, non? Cando estuveches aquí naquelo que chamábamos Repensarmos a Revolución, e era, bueno, viña desde de publicarte e de coordinar aquela obra colectiva sobre bolcheviques. Logo, lingüística escríbese con A, novelista, A xeira das árbores, Serva Moura, Ben querida catástrofe, A intervención, Unha mae tampún, Ostracia, Un elefante no armario, dramaturga, Unha primavera para Aldara, ou cínicas, tamén poeta, Eu violei o lobo feroz. Premio de novela curta Manuel Lueiro Rei, Premio Arcebispo San Clemente, Premio Ramón Piñeiro, creo que o comentaba antes, por outro idioma é posible, Premios Xerais de novela, a verdade que Erva Moura, non, ese libro maravilloso, creo que nunca lle vin tan premiado, non? O sea, Premios Xerais de novela, Premio Irmandade do Libro Autora do Ano por Erva Moura, Premio da Elga, Premio Benito Soto a mellor novela do ano 2005, Premio da Crítica de Narrativa Galega tamén a esa obra, Premio Rafael Dieste de Teatro do ano 2008 por Unha primavera para Aldara, Premio da Elga tamén para esa mesma obra, Unha primavera para Aldara, Premio María Casares o mellor texto original no ano 2009, Unha primavera para Aldara, Premio tamén Ramón Piñeiro por ese ensaio Queremos un mundo novo, non? Premio Fervenzas Literarias, premios de introdución á perspectiva de xénero, neste caso da Universidade da Coruña. Ben, este Teresa Moure, sei que, bueno, que somos moitas, non? Auténticas xiareiras, non? Depois dunha cabeza moi privilexiada, dunha muller moi comprometida co feminismo, co país no que habita e co coñecemento, e a eso se dedica, este feminizar o coñecemento como ferramenta para construir o futuro, o caso da lingüística, e o título da palestra que hoxe vai a dar. Creo que todas somos moi conscientes, non, dese ocultamento sobre as mulleres, sexa no campo que sexa. En moitas ocasións falamos da ciencia, porque é certo que no campo da ciencia hai verdadeiramente un veo, non, de ocultamento, pero tamén, e é un pouco que hoxe fala Teresa tamén nas letras, parece que o coñecemento do que hoxe podemos gozar nunca foi feito por mulleres. Teresa, un placer como sempre terte aquí. Moitísimas grazas a vos e moitísimas grazas por estar aquí. Fechamos aí, é que non funciona para aquí, non está pensado para a sala, funciona para a cámara. Vale, fechamos aquí, porque a veces se verá máis que de fora. Fechades aí, por favor. A veces hai ruido de fora que nos impide. Ben, que tal? Boa tarde. Para min é un placer estar aquí hoxe máis unha vez na Asociación Alexandre Bóveda da Coruña, un lugar onde sempre me recibides moi ben e con moito cariño.
Tamén porque hai moito tempo que non estaba aquí. Agora comentaba ya María que isto de ADC, que antes líamos como antes de Cristo, creo que agora debemos lelo como antes do coronavirus, non? E é un placer que volvan a iniciarse as actividades culturais e dicer que estamos aquí, estamos en pé. De maneira que cando se me propuxo dar unha palestra neste ciclo, digamos que eu acababa de sair este libro, Lingüística escrévese con A, e eu pensaba en presentalo aquí e un pouco acordamos que fose iso. Encontrome na paradoxal situación de que nunhas xornadas en que se repensa o futuro eu vou falar fundamentalmente do pasado, vou falar da memoria das mulleres na lingüística, que parece pouco futuro, mas vamos tomalo como un camiño, un percurso necesario para que no futuro non volva a acontecer o que vimos que sucedeu no pasado. De alguna maneira, cando eu comecei a abordar este libro que escribí nos meses da pandemia dura, nos meses de confinamento, eu estaba unindo aí varias vías de min. Por unha parte, eu son activista feminista, por outra parte, eu son unha escritora que sempre é etiquetada como feminista, e por outra parte eu son unha profesora universitaria que procura introducir a perspectiva de xénero, tamén outras perspectivas políticas na miña docencia. Mas desde a perspectiva docente ás veces é difícil porque temos esa idea de que determinados programas ou determinadas materias que impartimos son moito técnicas ou non son facilmente abordáveis. Eu naquel momento decidí que debía de unha vez sentarme a escrever algo así ou algo que na miña cabeza era unha lingüística feminista. O punto de partida era o punto de partida que sempre as feministas adoptamos ao achegarnos á historia de unha disciplina, que elas, as mulleres, foron silenciadas, foron apagadas, foron banidas. E nese momento, no curso 2019-2020, pola reforma de un compañeiro que levaba anos, moitos anos, décadas, dando aulas de historia da lingüística, de unha materia de historia da lingüística, encoméndaseme a mí. E eu abro os manuais e encontro que os manuais eran prácticamente os mesmos que había cando eu era estudante, mas había algún outro, algunha novidade. En cualquier caso, neñún dos manuais incluía nin un só nome de muller. Século XXI, 2 décadas andadas, e nin hai perspectiva de xénero na docencia universitaria, nin parece que as mulleres formaran parte desa disciplina. De alguna maneira, o que nos encontramos na sociedade é que as políticas institucionais din que debemos fomentar as vocacións chamadas STEM, as vocacións das ciencias duras, das tecnoloxías, das matemáticas, nas raparigas. Porque se asume que non é preciso animalas a estudar humanidades porque elas xa o facen. As mulleres levan estudando humanidades décadas, séculos xa. Así que era inexplicável a ausencia de mulleres na historia da lingüística. Eu sabía que non me ia encontrar mulleres do que se chama a teoría lingüística e pensaba en si podería encontrar mulleres en esas pequenas tradicións, digamos as tradicións menores, as traductoras, as mestras de linguas, as intérpretes, as arquivistas. Isto levoume a pensar moito sobre esa cousa do teito de cristal que repetimos tantas veces. Eu nin sequer esperaba encontrar esas grandes teóricas das disciplinas nucleares. Así que a miña pescuda iba máis por un coñecemento de grupos, de colectivos anónimos, de colectivos silenciados, mas iso tamén me colocaba nunha posición de rebelión forte contra esa idea das institucións, de que debemos animar as mulleres a estudar determinadas carreiras como se esas carreiras fosen especialmente importantes e, por tanto, as de humanidades menos importantes e máis feminizadas. E o meu berro era, sí, máis feminizadas, as carreiras menos importantes, mas nin aquí as mulleres se lles recoñece o que teñan feito. Dicía antes que unía varias vías de min mesma. Eu son autora de diferentes obras onde de alguna maneira eu xa me achegaba a historia con esta perspectiva. En concreto, en Herba Moura, que, bueno, aparece aí nunha edición en español, en Herba Moura eu preocupábame porque no século XVII, cando a universidade pasa a ser unha institución realmente importante, o primeiro que fai é vetar a entrada das mulleres. De maneira que os coñecimentos que elas tiñan
pasan a discorrer de alguna maneira por un camiño anormal, pasan a discorrer en paralelo o gran saber e o saber universitario, e elas fican condenadas a ser bruxas. A bruxa foi unha construcción dese período. E eu situábame, neste caso como lingüista, o sea, intentando fuxir da miña propia ficción, mas situábame na mesma tradición. Ten que existir algún tipo de coñecimento que as mulleres teñan practicado nesta disciplina. Entón encontreime con algunhas cifras do acceso das mulleres á universidade que me pareceron singularmente significativas e que traio aquí para a vosa consideración. As mulleres suizas entran na universidade en 1860, as inglesas unha década depois, as portuguesas en 1892, as alemás en 1900, as españolas en 1910. Claro, dado que a lingüística é unha disciplina moito recente, sempre dicemos nas aulas que se inicia en 1917, o seu nacemento é posterior á incorporación das mulleres á universidade e, por tanto, non hai ninguna explicación para que non teñamos mulleres nos manuais de historia da lingüística, porque elas xa estaban plenamente incorporadas. Mas, postas a dar algunhas datas, como sempre pensamos que o acceso das mulleres ao coñecimento é unha consecución da modernidade e de que xa está instalada, quería lembrarvos isto. Nos Estados Unidos había menos mulleres docentes en 1962 do que en 1890 en todas as áreas. De 15% de doutoramentos femininos en 1930 pásase a 8% en 1950. As causas xa sabemos, teñen a ver coa Segunda Guerra Mundial, con que elas teñen que voltar para casa despois de ter feito os oficios masculinos, mas en todo caso quería deixar aí encima da mesa esa idea de que as mulleres non só demoran en conseguir os seus obxectivos de participación na praza pública, senón que ademais poden perder rapidamente o conseguido. Hai unha viraxe política e rapidamente se produce a volta atrás. No entanto, no proceso de pescuda encontreime con algunhas figuras interesantes. Hai un gramático do español que se fixo especialmente famoso, Nebrija, porque escreveu a primeira gramática do español. Era un momento da conquista de América e os reis católicos financian ese proxecto no que el pretendía que o español pasase a ser o brazo armado do imperio. Ese señor, cando morre, é sucedido na cátedra que tiña en Alcalá de Henares pola súa filla, Francisca de Nebrija. En esa mesma época, unha contemporánea de Francisca, Luisa de Medrano, imparte aulas na Universidade de Salamanca. Eso significa que temos dúas gramáticas do español situadas nese paradoxo. Elas estaban dando aulas en universidades que non as terían admitido como estudantes. Si ese dado non figura nos manuais de historia da lingüística, a min pareceme preocupante e non figura. Porque claro, delas vaise dicer que non figuran porque son secundarias, porque elas non fan nada máis que ditar unas aulas, era subir a un púlpito e ler uns apontamentos, mas os manuais con frecuencia introducen moitas figuras masculinas absolutamente secundarias. Eu coloco aí Donato e Pristiano, que son dous deses gramáticos romanos que fixeron o mesmo que facían os romanos en todas partes, imitar o que fixeran os gregos, e a pesar diso, si figuran nos manuais. Mas estas señoras que podían aparecer mesmo como anedota de ter estado dando aulas nunha época en que as mulleres non eran estudantes, non aparecen. Un elemento que me sacudía especialmente era o facto de que eu como activista encontraba que ese debate, esa contestación ao masculino xenérico, teño falado moitas veces con compañeiras na vida política, que tiñan posicionamentos moito máis avanzados do que se pode dicer nunha aula de lingüística. A idea de que o masculino xenérico invisibiliza as mulleres e que contribúe a que pensemos o mundo masculino é unha obviedade na rúa, mas penso que boa parte da academia continúa de costas viradas para estes temas. Sendo así as cousas, para facer unha lingüística con perspectiva de xénero eu podía ter dúas posibilidades. A primeira é a posibilidade que eu chamo sociolóxica ou a hipótese sociolóxica. Dicer,
elas están ausentes porque noutras épocas as mulleres non estudaban. É algo que escoito moitas veces en foros que pretenden ser feministas. As mulleres nesa época non estaban porque nesa época non podían estudar. Ten un perigo bastante grave porque acabaría indirectamente por justificar que nunca se estudasen mulleres. Quero con isto dicer que moitos docentes con perspectiva de xénero, moderadamente feministas, elas ou eles, non procuran o suficiente nas disciplinas que imparten para encontrar esas predecesoras ou esas precursoras e asumen que a vida das mulleres foi sempre a mesma, dedicada á familia e ao doméstico, e tal vez non en todas as tribus ou non en todos os momentos históricos fose así. A segunda hipótese sería que elas estiveron, mas foron eliminadas. Observei que é unha hipótese bastante máis insidiosa porque alguén tivo que tiralas de foco. Nese caso, a ausencia delas responde a un plano de ocultamento e isto hai que rastrexalo. Esa vai ser a miña hipótese. Algo que non é difícil, veremos máis adiante, de comparar co que acontece noutras disciplinas. En cualquier caso, estaredes vos preguntando se non había enfoques ou precedentes nesta liña. Até onde eu sei, eu só coñezo un proxecto da Universidade de Cambridge, da Cambridge do Reino Unido, onde algunhas profesoras intentan recuperar nomes de muller vinculados ao estudo das linguas. Digamos que o que eu vin é que elas encontran moitos casos de traductoras ou de arquivistas que elas mesmas se asumen como figuras menores, e aí a min preocupábame tamén a perspectiva feminista que se está adoptando. Que é ser feminista? Escoller mulleres, o sea, escoller corpos de muller? Digamos que eu estaría máis sensibilizada en favor de outro estilo de visións do xénero, se queremos máis post-feministas. Non me chega con valorizar o serse muller. Quero pensar en se as mulleres, cando se incorporan a unha disciplina, teñen alguna achega específica. Por iso, a miña hipótese é que os suxeitos pouco focais, por exemplo, as mulleres, poderían ser tamén outros xéneros, igual que os povos indígenas, igual que as universidades marxinais, en Galiza sabemos moito de marxinalidade, igual que as linguas menorizadas, van tratar temas que se consideran periféricos, secundarios ou menores. De maneira que eu xa non estou traballando só sobre o xénero, sino nunha asociación entre o xénero e subalternidade nas ideas sobre a linguaxe. Esa hipótese parecíame que contiña a do grupo de Cambridge e ultrapasaba en varios sentidos. Tal vez poderíamos completar isto de alguna outra maneira, mas pode ficar para o debate. Levei ao meu alumnado nesa materia de Historia da Lingüística a proposta de que cruzasen as variáveis muller e lingüista nos diferentes recursos que podían encontrar na internet a ver que aparecía. E o primeiro que encontraron, despois houve algunhas procuras un pouco máis selectas, mas o primeiro que encontraron estaba na Wikipedia. Encontraron unha listaxe de 338 nomes. 338 nomes para a historia dunha disciplina son pouquísimos nomes, mas alén diso, eran todas mulleres nacidas no século XX, como se non houvese historia das ideas lingüísticas previa, todas europeas ou norteamericanas, bueno, casi todas. Había unhas pouquiñas asiáticas, mas mínimo. Claro, é evidente que esa listaxe é eurocéntrica, peca de eurocéntrica e peca de contemporánea para facer unha historia da lingüística. A miña sorpresa foi que, bueno, o alumnado chegou a dicer: Teresa, estás aquí. Elas pensaron que eu estaría moi feliz. Eu estou aí no lugar número 223, que é o que me corresponde por orde alfabética, e eu non fiz absolutamente ningún contributo interesante para a historia da lingüística, nin para a lingüística sen historia. Así que hai que comezar a pensar. Probablemente eu estou aí porque hai biografías miñas como escritora que colocan a palabra lingüista e despois os mecanismos de procura fan que apareza como lingüista. Se só somos 338 e estamos por tan poucos méritos, entón a miña hipótese de alguna maneira derrúbase. Vamos ver que encontrábamos nesas 338 mulleres. Fixen para vos unha escolla de 3 casos.
O primeiro é o de Carol Schatz, que asinaba a súa obra co apelido, como é habitual nas mulleres anglosaxonas, co apelido do seu esposo, Chomsky, Noam Chomsky. Ele é o lingüista vivo máis importante, tal vez o lingüista máis importante da historia da lingüística, mellorando o presente, que hai lingüistas por aquí. Chomsky é coñecido por ter unha teoría que di que a linguaxe é unha facultade innata, unha facultade absolutamente biolóxica. A súa esposa durante 48 anos, tamén doutora de lingüística, tamén como el profesora no MIT, no Instituto de Tecnoloxía de Massachusetts, traballou durante toda a súa vida na hipótese de que as crianzas con problemas de adquisición da linguaxe podían mellorar con uns auriculares, onde na lectura se lles ofrecería un texto, primeiro escoitan e depois intentan lelo. Ese é un método absolutamente conductista. É o contrario do que o seu marido defende. A mí interesoume ver que de Carol Chomsky, cando procuras información, só aparece que estivo casada durante 48 anos con Noam Chomsky. Non aparece nada da súa obra. Cando investigas na súa obra, resulta que esta muller estaba cuestionando as hipóteses do seu marido, polo menos estaba traballando nunha vía completamente contraria. Que curioso que non saíse a luz, que curioso que se unha muller consegue estar nesa mesma institución, que é unha das máis prestixiosas de lingüística, ninguén tirase a luz ese dado mesmo para crear algún tipo de polémica. Mas hai casos peores. Mary Haas foi a primeira presidenta da Sociedade Antropolóxica dos Estados Unidos. É unha lingüista antropóloga ou antropóloga da linguaxe famosa, con moitísima obra. Cando a procuramos na Wikipedia só aparece que estivo casada con tamén lingüista Morris Suades. En realidade, dígovos, acrecento eu, que ese matrimonio só durou 6 anos. Cando procuramos na biografía de Morris Suades aparece a súa inxente obra, é o lingüista secundario, mas a súa obra é inxente nunha relación. Non aparece que estivo casado con Mary Haas. O terceiro caso, e o máis patético, é Evie Ross, unha muller da Estonia, viva, segundo creo, aparece nese listado. Non é nada fácil encontrar nada da súa obra, nada, ningún título, está reformada, nin a que se dedicou, mas sí aparece ali que le recibiu o premio Anai do ano en 2011 porque tivera 11 fillos e fillas. Isto chamase sexismo, chamase asimetría no tratamento dos dados. Eles aparecen coa súa obra, sexa mellor ou peor, mesmo Donato e Pristiano, elas aparecen en relación a eles. Isto de alguna maneira era esperável, mas eu senteime a pensar o que eu sabía da vida íntima dos grandes lingüistas. Por exemplo, nunca sabemos, despois de tantos anos dando aulas de lingüística, eu non sei de lingüistas homosexuais, non sei de como vivían as súas vidas, de se eran ricos ou pobres. Saussure, que é o pai da lingüística, casou con un aristócrata e vivía 6 meses nun castelo do Loira e 6 meses noutra residencia aristocrática. Se me tivesen dito isto, a min que teño así esa vocación bolchevique, por exemplo, teríame gustado moitísimo menos Saussure. Nunca gostei moito del, mas tería gustado moitísimo menos. Esta falta de información sobre o legado intelectual delas pode comezar a ser preocupante. A min interesaríame expandir moito a hipótese. Por exemplo, unha figura como Catarina de Rusia, a zarina, promoveu que na Rusia do seu tempo se fixese un léxico comparado das linguas de todas as Rusias, decía ela. Ela non o fixo, ela non era lingüista, mas encargou aos especialistas para que o fixesen. Ou Nadia Krupskaya, a bolchevique, tivo no goberno revolucionario o encargo de dedicarse á política lingüística do novo Estado revolucionario. É probável que por aí se poida encontrar algún estilo de filiación de mulleres non lingüistas que poden ter importancia na historia das ideas da linguaxe. De alguna maneira, o que eu quería era recoller dous estilos de tradicións. Por iso poño aí dous artigos que para min foron referenciais. Un é un traballo xa antigo de unha feminista, Linda Nordling, que se preguntaba nos 70 por que non existiron grandes mulleres artistas. Ela decía así como unha ironía,
ela chegou a demostrar que sí existiran grandes mulleres que estaban nos obradoiros dos artistas, máis que xa se encargaba a propia, digamos, a administración da súa disciplina de facelas pouco importantes. Bueno, direivos, hai un dado que eu gosto moito dese artigo de Linda Nordling, en que di que as mulleres nos obradoiros artísticos dábaselles un lenzo moi pequeno e poucos óleos, porque eran secundarias. A eles dáballes un lenzo grande. Entón os homes pintaban escenas mitolóxicas ou retratos, que era o que estaba na moda. E elas, como tiñan un lenzo moi pequeniño, pintaban flores. Depois chega a crítica posterior e di: ai, elas pintan flores pola súa delicadeza feminina. E non era delicadeza, era escaseza, material e simbólica, claro. O segundo artigo é de un filósofo iraniano actual, de Davashi, que se pregunta tamén con ironía se os non europeus pensan, e denuncia que poucos filósofos sabemos, non? Cando vamos a unas aulas de filosofía, e sempre hai moitos filósofos gregos, moitos filósofos alemáns, podíamos dicir, non hai filósofas, evidentemente non hai filósofas, mas tamén non hai, parece que a filosofía non se practica en Irán, por exemplo, ou en África. E digamos que estes dous focos serían o que eu quería unir, esa idea da multiculturalidade, de persoas procurando coñecemento en vías diferentes a Occidente e suxeitos ou xéneros diferentes a ese home branco, heterosexual, etcétera, que sabemos que domina en todas partes. Porque o que estaba vendo en lingüística era, como diría Mafalda, unha horrível beberaxe, non? E se a lingüística non lle molesta a crítica constructiva, pois debe aceitalo. Existen mulleres na historia da lingüística, mas foron apagadas da memoria colectiva, e foron apagadas porque se dedicaron a actividades secundarias ou secundarizadas. Recollín entón no groso do libro diferentes capítulos con diferentes tradicións que diríamos que en lingüística non se estudan como tais. A primeira sería da criptografía. A criptografía ten a ver co cifrado e decifrado de mensaxes secretas, é algo que se fai especialmente en tempos de guerra. Ben, un grupo inmenso, 8.000 mulleres no Reino Unido e 100.000 mulleres nos Estados Unidos, foron recrutadas polos exércitos aliados para facer este estilo de tarefas. Para iso tiñan que desencriptar mensaxes que estaban escritos normalmente en xaponés ou en alemán, e que las tiñan que versionar, mas ademais non estaban directamente escritos en alemán ou en xaponés, sino estaban encriptados, e esa chave mudaba a veces até 5 veces no día. Esas mulleres conseguiron decodificar a máquina Enigma, a máquina de Hitler, de alguna maneira son responsáveis de como foi a Segunda Guerra Mundial, mas firmaron acordos de confidencialidade cos seus gobernos e, por tanto, até hai moi pouco tempo o seu traballo non saiu á luz. Nunha lingüística científica, elas non son lingüistas, porque para ser lingüistas hai que teorizar sobre como funcionan as linguas ou como son os adxectivos calificativos. Non se considera este tipo de tarefa e penso que iso é un erro de exclusión. Outra tradición sería a das traductoras. Creo que agora estamos moi sensibilizadas coa feminización da linguaxe e tamén sabemos que moitas traductoras teñen, ás veces saltan á luz nos xornais, mesmo problemas ou litixios porque presentan traducións onde feminizan a linguaxe. Mas existe unha escola de traductoras no Canadá, no Quebec, que leva desde os anos 80 facendo explícita a súa feminización. Nesta escola coincide con un momento moi interesante no Quebec, con unha gran forza do independentismo, con un movimento punk na música moi forte, e digamos que aquí o feminismo non foi algo como incómodo ou secundario, sino que foi a cerna de boa parte dese movimento. Deixo-vos aí unha frase de Suzanne de La Bruyère Harwood, que fala de cando traducía a un poeta, a Francoeur, e di: Francoeur foi o primeiro e último poeta masculino que traducí. Durante os 3 anos que pasei coa súa poesía, apercebime con moita angustia de que a miña voz traductora estaba a ser distorcida para falar en masculino, obrigada pola postura do poema, pola lingua, pola miña profesión, a desempeñar o papel de voyeur masculino, como se o único lugar para falar disponível e a única audiencia posible fosen os homes. Deprimime moito polo que significaba.
estou dando, para abreviar, o exemplo de unha muller e unha escola inteira, mas o que quero salientar é que estas mulleres traballaban nos anos 80, pasaron máis de 40 anos. Se os manuais de historia da lingüística non van recollendo estas tradicións, ten que ser por un interese de ocultamento deliberado, porque a verdade é que este é un problema real nas rúas ou no uso que as persoas fan todos os días das linguas. Outra tradición diferente a das filósofas da linguaxe. Vouno simplificar co caso desta muller. Tobes Kangas, da Finlandia, fai estas declaracións. A escola é o principal dispositivo implicado na morte das linguas do mundo. As linguas dominantes contribúen para a expansón do sexismo, o clasismo, o imperialismo, o edadismo e o capacitismo. Lin este libro de donde extraio este fragmento, lino cando se publicou no ano 2000, e para mí foi un libro moi impactante, porque como galega eu pensaba que era a escola galega, a escola da Xunta, a escola dos problemas do galego na nosa sociedade, a que escurecía as linguas. Non pensaba que isto pudese darse por exemplo, nas modélicas sociedades escandinavas. E nese libro, un volume grande, onde fala do xenocidio lingüístico e a educación, fai unhas teses moi fortes que ademais se relacionan con cousas que a mí me asombraron hai 22 anos. Por exemplo, por iso coloco aquí, relacionar ese problema co sexismo, co clasismo, co imperialismo, mas tamén co edadismo. É a primeira vez que oía falar da discriminación por razón de idade. Non é moi habitual aínda falar dela, e menos en libros de lingüística. Tiven a oportunidade de invitar a esta profesora xa emérita a unha tese de doutoramento hai uns anos, e como é habitual nas teses de doutoramento, pois o autor quixo levarnos a comer a un restaurante interesante de Santiago, onde o camareiro, pois vendo que había persoas estranxeiras, empezou a falar en inglés, e Tobes Kangas empezou a maldicer en inglés. Entón o camareiro empezou a falar en español, como dicindo, esta muller é intratável, vou falar coas demais persoas que por aquí estén, e a Tobes Kangas continuou maldicendo en inglés a unha velocidade imposible, e de unha maneira que a mí me resultaba imposible de mediar entre o... E só lle decía ao camareiro que el tiña que falar en galego porque el estaba na Galiza, e que era ela quen se estaba trasladando, e que ela non tiña tempo a aprender galego, pero que eso non significaba que el tuvese que falar en ninguna outra cousa. Normalmente, por filosofía da linguaxe, nos manuais aparece o que fixo Wittgenstein, por exemplo, hai 100 anos. Non teño máis que, señoría, non teño máis que dicer, como se di nestes casos. O traballo das sociolingüistas creo que dos máis coñecidos por isto de que lles corresponde, digamos, tratar na academia problemas como este da feminización do que falei tantas veces. Mas quero lervos un fragmento de Deborah Cameron, unha sociolingüista do Reino Unido. Precisamente, após ter publicado Feminismo e Teoría Lingüística, nunha entrevista de traballo mencionaron o seu título para comentarme: "Mas isto", dixo desconcertado catedrático, "é como se escribese un libro sobre lingüística e xardinaxe orgánica, non é?" Non me deron o traballo. Suspeito que un libro intitulado Marxismo e Teoría Lingüística, por exemplo, non causaría tanto desconcerto, inclusive para quen non fose marxista. O catedrático localizaba o feminismo na mesma cela que o amor libre, serse vegetariana ou levar sandalias. E tal vez o feminismo deba estar na mesma cela que o amor, ou polo menos o amor, serse vegetariana e levar sandalias. Non estou eu tan certa de que non sexa así. Ademais de disciplinas así como estou presentando, a veces hai que fixarse en determinadas individualidades. Penso que un caso moi relevante é o de María Moliner, que foi unha española, unha funcionaria, unha arquivista, estudou historia e despois arquivo e documentación, e foi represaliada, traballou moito na República.
levando libros casi aí por diferentes localizacións, facendo esas tarefas pedagóxicas da República. E depois foi represaliada. Cando ela xa era unha muller de máis que mediana idade, cos fillos crecidos, un día pensou que o dicionario da Real Academia Española estaba mal e que, por tanto, ela ia escrever un mellor. E fixo. O problema é que a lenda que se nos transmite de María Moliner era a de unha muller quasi enloquecida, porque non era unha perita no campo, que escreve fichas na mesa da súa cociña. E eu penso, e creo non ser malevolente, que os seus fillos contribuíron moito, ben intencionadamente contribuíron moito a este retrato, porque os fillos falan moito de que ela estaba tan obsesionada co seu traballo que tiñan que apartar as fichas para almorzar, ou fan moitos comentarios que pretenden, penso, ser valorativos, mas que contribúen a esa imaxe de alguén fora de sitio, no? Ou alguén moi obsesionado co seu traballo. Gabriel García Márquez dixo que era o dela o mellor diccionario do español, dixo a morte de María Moliner, e tamén, querendo gabala, creo que contribuiu a facer ese retrato en unhas poucas liñas. O dicionario ten esta dedicatoria: a mi marido y a nuestros hijos dedico esta obra terminada en restitución de la atención que por ella les he robado. Si isto non está pedindo unha releitura en termos feministas, pois non sei que o pediría. María Moliner foi proposta para entrar na Real Academia Española, mais non o conseguiu. Os académicos non votaron totalmente ao seu favor, aínda que foi presentada por 2 académicos prestixiosos, e no seu lugar entrou Alarcos Llorac. E uns días antes desa votación, nun xornal, el Heraldo de Zaragoza, ela dicía: sí, mi biografía es muy escueta en cuanto a que mi único mérito es mi diccionario. Es decir, yo no tengo ninguna obra que se pueda añadir a esta para hacer una larga lista que contribuya a acreditar mi entrada en la academia. Mi obra es limpiamente el diccionario. Desde luego, es una cosa indicada que un filósofo entre en la academia y yo ya me he hecho fuera. Pero si ese diccionario lo hubiera escrito un hombre, diría: pero ¿y ese hombre cómo no está en la academia? Non me parece a min que esta sexa a versión de unha ama de casa que se entretén no seu tempo libre facendo un dicionario. Parece que ela tiña unha clara ambición e estaba moi segura da calidade do seu proxecto. Foi unha catedrática de lingua española, Violeta de Monte, que anunciou que non fora admitida porque o seu traballo era intuitivo. E eso só significa que non era unha profesional da lingüística, o cual xa sabíamos de antemán. Outra tradición diferente é a das primatoloxistas, como Susa Vaz Rambó, que sabedes que a primatoloxía é un campo feminizado, un campo onde mulleres como Jane Goodall, por exemplo, fixeron grandes avanzos. Eu estou referíndome a un tipo de primatoloxía que se ocupa de ensinar linguas humanas a simios ou probar se estos poden adquirilas. Hai un campo dos máis controvertidos na lingüística. Penso que os lingüistas tendemos a non concordar moito sobre as posturas de si estas investigacións son completamente éticas, de si ao final se pode falar de unha linguaxe nos chimpancés ou non. A min interesaume moito desta tradición o tipo de procedimentos que se utilizan. Deixase de enumerar os animais, dáselles nomes propios, trátanse como seres humanos, e tamén nesta interacción que estades vendo nesta fotografía, é unha interacción realista. Tenden as primatoloxistas grábanse moito e fan moitos acenos, tratan de unha maneira moi simiesca, non? E iso é unha perda da rixidez dos protocolos de investigación que me parece xa interesante de entrada. Mas creo que Susa Vaz Rambó, por exemplo, si vai pasar a historia das ideas lingüísticas, si ten unha investigación de peso. E se trato o tema é porque aquí sí encontrei moitos vestixios fortes de machismo. Cando Penny Patterson, que é a investigadora que tedes aí na foto, publicou os seus traballos coa súa gorila Coco, non faltou quen dixese cousas como esta: non é difícil comprender a causa de que Penny, xoven, linda, con comprido cabelo loiro, recebese tanta publicidade.
O que podía ser máis impactante do que unhas fotos a cor da Bela e a Besta, as cabezas xuntas a falaren fascinadas? Cando alguén lingüista publica isto, fala bastante da súa estupidez, fala bastante de sexismo, mas creo que durante moito tempo, por exemplo, eu intereseime por este tema cando aínda era unha estudante e recibí moitas veces este estilo de informacións, non ditas de unha maneira tan burda como aquí, mas era como investigacións de mulleres, isto de ir cos chimpancés era como ir con nenos pequenos, formaba parte de un instinto maternal, non se consideraba unha verdadeira investigación. Ben, chamarlle Penny a investigadora Patterson, por exemplo, a mí non me vai pasar inadvertido. Non vin en ningún sitio que Chomsky fose chamado Noam, por exemplo, nin en ningún lugar vin que Noam fose considerado polo seu cabelo, si é bonito, si é comprido, si está ben cortado, así que creo que o excerto fala por si propio. O que vamos encontrando é unha fenda de xénero forte, porque os homes en lingüística, como en cualquier disciplina, son cualificados cando se considera importante o seu traballo de racionais, de rigorosos, de dedicados, de teóricos, en cuanto elas, no caso de que aparezan, que a idea é que en xeral non aparecen, digamos que en investigacións máis puntuais son cualificadas de intuitivas, como María Moliner, de transgresoras, como as sociolingüistas, de rebeldes, como Susabas Rambó, ou de empíricas. E esta fenda sí que me interesa porque indica bastante do mapa do coñecemento. Por iso vou acabar contándovos un caso en concreto. Para min é o meu capítulo preferido, é o capítulo 6, o da antropoloxía lingüística, e veredes ao final por que quixen ir para el. De entrada, coloco aí a evolución humana que sempre se nos presenta en masculino vista feminizada. Hai unha idea fundamental en lingüística que esta idea da hipótese de relatividade lingüística ou relativismo lingüístico. Básicamente consiste en que non accedemos directamente á realidade, mas accedemos mediada pola lingua nativa, pola primeira lingua, pola lingua que falamos. Esa hipótese ten unha escola que foi quen alentou, que é a escola de que é precursor este home, Franz Boas, un emigrante alemán que se instala nos Estados Unidos. Este lingüista vai traballar fundamentalmente en comunidades amerindias, en comunidades aborixes, e quere descrever esas linguas. Ten como peculiaridade que vai alentar a moitas mulleres a estudar esas linguas. Así que estas mulleres van empezar a facer os seus cadernos de campo, que era o habitual no traballo antropolóxico, mas van a facer de unha maneira pois moito máis entrañada. Van sair, digamos, do que o pai manda e van renovar de alguna maneira a xenda. Por exemplo, Margaret Mead, unha coñecida antropóloga, pertence a esta escola e fala desta época así: pertencíamos a unha xeración de mulleres que se sentían maravillosamente libres da necesidade de nos casarmos a menos que así o desexarmos, libres para pospormos o casamento en cuanto estábamos a facer outras cousas, libres da necesidade de chegarmos a un acordo e a un compromiso e de todo o que limitara ou tivera un impacto nas mulleres de xeracións anteriores. Aprendemos a coñecer a lealdade para outras mulleres, o prazer de conversarmos con mulleres e a alegría de acharmos isto tan interesante cuanto a complementariedade que se produz pola diferencia de sexo. Margaret Mead era moi moderna e estaba falando así hai aproximadamente 100 anos, mas non era a única do grupo. Todas elas xuntas van a entrar moito en asuntos cotidianos, van comparar a dieta das súas fillas e os seus fillos coas dietas dos povos que visitan, van a introducirse en temas de xénero, no terceiro sexo, que é moi habitual nas comunidades amerindias, e van facelo sempre con un estilo que é chamado antiacadémico. Eu chamaría accesível ao público. Son moitas, só coloco aí as fotos para que vexades que son moitas. Elsie Clio Parsons, Ruth Benedict, Ella Cara Deloria, que era Sioux, falaba Lakota e Dakota, Zora Neale Hurston, que foi tamén unha poeta dos ambientes de Harlem e que escribía no seu propio inglés, no inglés chamado negro, Gladys Richard, Erna Gunther, Esther Goldfrank, Ruth Bunser, Hortensia Paulmaker,
Margaret Smith, que xa vimos, Dorothy de Metracópolo, descendencia grega, e Ruth Landes. De Ruth Landes, por exemplo, non puiden nin chegar a fontes directas da súa obra, non está nin republicada, nin actualizada. Si existen todas estas mulleres e todas están traballando na hipótese de relatividade lingüística hai 100 anos, ou na última centuria, como é que os manuais prescinden dela? Porque o que se fala en lingüística sempre é da hipótese de relatividade lingüística ou tamén chamada hipótese de Sapir-Whorf. Este era Sapir. Era un home que pertencía a este grupo. A escola non era únicamente feminina, lóxicamente. Era tamén un discípulo de Boas e tivo unha posición moi reputada na Universidade de Yale. Ao final, ficou con todo o legado. El deu nome á hipótese. El e o seu discípulo Whorf, do cual, mira, non vamos falar da súa cara como facían os señores cando falan das lingüistas, porque senón ficaba en moi mal lugar, e debe ser o lingüista máis feo do mundo. Sapir-Whorf aparecen como os propietarios de esa hipótese que di que pensamos segundo as nosas linguas maternas. Elas fican fora de foco. Entón, eu empezo a observar que Sapir ten actitudes claramente misóxinas. Cando Gladys Richard, que é a que tedes na foto da esquerda, é autora de 20 gramáticas de linguas aborixes. Cada vez que facía transcripción fonética de alguna destas linguas, Sapir decía que esa transcripción era inadecuada, que estaba mal feita. Ela insistía que lle interesaba máis componentes sociais que o estudo fonético, e Sapir continuaba dicindo que eso non se publicaba. No caso de Mary Hastos, da que xa vos falei antes, porque era unha das que saía na Wikipedia, cando casa con Morris Suades, este que aparecía como seu marido, Sapir manda aos dous, de viaxe, digamos, de lúa de mel, a facer un traballo de campo, e entón di que sexa el quen recolla os datos lingüísticos que fará máis rigorosamente e que la pode recoller cancións e folclore. Eu estaba alertada de que Sapir era como era. Vou pararme aquí, porque isto supón que as mulleres poden recoller linguas, poden descrever linguas, poden recoller dados empíricos, o que non se lles permite teorizar. E entón xa empezou a ter unha explicación de por que a gran teoría lingüística non ten nomes de autoras, porque tal vez só se nos permita ser recolectoras. E xa sabedes esa hipótese antiga, antiquísima, ñoña, fósil, putrefacta, que di que as mulleres da antigüidade recolectaban e os homes cazaban, cando en realidade parece ser, segundo a paleoarqueoloxía, que se cazaba en grupo, que tamén cazaban as mulleres mesmo preñadas ou con crías ás costas, e que habitualmente non se cazaban mamuts, mas animais pequenos ou mesmo comíase mesmo prea. Entón, temos o empirismo como idea menor en lingüística, porque recoller dados é pouco importante, o machismo de determinados lingüistas que evita que elas ocupen a praza que lles corresponde, e a situación paradoxal das fillas de Boas, porque van ficar completamente esquecidas cando eran un grupo, unha vanguarda feminina de un home que quixo promover as mulleres no seu estudo. É así como eu podo explicar o que para min implica a perspectiva de xénero. Para min implica recoñecer procedimentos e métodos alternativos aos canónicos, e creo que nas disciplinas des que me ocupei sí que hai procedimentos diferentes. As primatoloxistas están facendo un traballo moi diferente ao que manda a lingüística teórica, que di que a lingua é unha facultade innata, por un exemplo. E entón cabe sospeitar que moitas ideas, como era de imaginar, ascenden a consideración de fundamentais porque están formuladas polos axentes oportunos, nos lugares adecuados, nos grandes centros de irradiación do saber. Mas eu tamén quería aproveitar para criticar moderadamente, como feminista, os catálogos de mulleres. Digo isto porque comezamos a ver unha gran profusión de catálogos de mulleres mesmo como libros para meninas, para raparigas. A mulleres cientistas, mulleres... Cuidado se fan só como catálogo, porque, claro, isto non deixen alterado o cánone. O sea, puido haber unha gran química ou química e física como Marie Curie, e isto non feminizou esa disciplina. O que a mí me interesaría é ver si se poden feminizar as disciplinas, no sentido de que ao eliminar estas tradicións secundarias temos procedementos ou perspectivas máis limitadas. Mas, por isto quería falar máis das antropólogas,
durante moitos anos, creo que son profesora da Universidade de Santiago, este é o meu curso 28 ou 29, agora dubido. Levo todos estes anos falando na clase da hipótese de relatividade lingüística. Hasta que me sentei a escrever este libro, todos os anos dixen 1 millón de veces en clase a hipótese de Sapir-Whorf. Así que contribuín a difundir o traballo deste señor, o nome deste señor. E ora conto-vos o que vin del. Resulta que Sapir e Margaret Mead, os dous discípulos de Boas, os dous de idades parecidas, teñen unha relación sexual, sentimental, e Margaret Mead, que era unha muller libre nos locos anos 20, ten tamén unha relación sexual e sentimental coa súa profesora Ruth Benedict. A relación que Ruth Benedict mantén con Margaret Mead durante un tempo é esa relación sexual, sentimental, e depois se mantén como unha relación sororal, unha relación de amizade durante toda a vida. Unha lee os traballos da outra, son amigas, cuídanse, protéxense. Mas Sapir non entendía isto do amor libre, así que cando o soubo decidiu que aquelo era un triángulo amoroso e que, claro, el apañou a porta, o cual a todos nos parece moi ben. O asunto é que Margaret Mead marchou a Samoa a facer unha investigación e cando o seu regreso publicou un libro de moito impacto. Sapir, profesor na Universidade de Yale, escreve nunha reseña de outro autor, escreve que Margaret Mead é unha incompetente incapaz de levar a cabo un proxecto antropolóxico rigoroso. Ala, aí, en medio da reseña do traballo de outra persoa, coloca eso. En cartas a Ruth Benedict, a antigua profesora de ambos, Sapir escreve: Margaret é unha prostituta aborrecida, un símbolo malcheiroso de todo o que odeio na cultura americana. Sapir divulgou o afer que tivera con Mead entre o círculo de Boas, cuxos membros non se molestaron en defendela, e Margaret Mead escreve a Ruth Benedict sobre as dificultades que tivo toda a vida para sobreporse ás críticas de Sapir. Para sempre será vista como pouco rigorosa. El dixo que era pouco rigorosa e a pesar de que chegou a ser presidenta da Sociedade Antropolóxica dos Estados Unidos, tivo moitos problemas, trato moitos deles no libro, porque sempre había aí esa pexa de que non era rigorosa. Penso que estes tratamentos vexatorios que fixo Sapir, por exemplo, tenden a ser silenciados. Eu tardei todos estes anos que vos conto en enterarme deles, e explican as causas de que non teñamos un maior legado feminino. Cando elas foron esposas e máis, como aquela Evie Ross que vos presentei ao principio, as súas biografías limítanse a focar o privado sobre o intelectual, mas cando foran mulleres emancipadas ou libres, o seu traballo desvalorizado desvalorizado por causas externas ao propio traballo. É un dilema imposible de resolver e por iso non se trata, para min, máis que nunca, teño máis claro que nunca. Teño claro antes, mas teño moito máis claro despois desta investigación. A mí non me chega con acrecentar mulleres ao cóctel. Eu sei que unha posición política complicada, digo porque isto enlaza coas listas cremalleira ou con outros temas. A mí non me chega con que se sumen mulleres ao cóctel. O preciso é axitar o cóctel. Necesitamos feministas. Sapir, que vetou, dificultou a ascensión ou despreciou as mulleres a súa volta, foi elevado polas voces que escreveron a historia da disciplina a condición de representante xunto a Whorf do relativismo, a hipótese de Sapir-Whorf. E entón o que eu pretendo non é que esa hipótese agora se chame a hipótese, por exemplo, Benedict Mead ou algo así. Non, está ben que se chame relativismo lingüístico, por exemplo, mas que se tome conciencia de que non pode levar o nome deses homes porque había un grupo de mulleres que nadaban nese mesmo caldo. Penso que non estamos únicamente perante un punto de vista militante, ou era o comezo da andadura do libro, tiña algún temor a que fose recibido como un libro de feminista e, por tanto, libro exagerado. En cualquier caso, eu non pretendía pagalos a eles para colocalas a elas.
que eu quería unha corrección de xénero de unha perspectiva histórica que foi distorcida e que eu pretendía alargar dotando-a de maior profundidade. E, obviamente, precisamos do xesto xeneroso das leitoras e dos leitores que se acheguen a este libro como a outros libros con estas perspectivas para introducir esta crítica. Esta crítica é xa habitual nas nosas vidas, mas ás veces aínda non é tan habitual nos saberes técnicos. Estou pensando nos saberes universitarios, que é o que eu me dedico, mas tamén saberes, digamos, especializados fora de eses ámbitos, e tamén precisamos, lóxicamente, popularizar todo isto na sociedade. Moito obrigada. Temos agora un pouco de tempo para as preguntas que queirades facer, reflexións, suxestións. Empezamos aí. Non, unha nota. Se presentas o libro en Portugal, ten cuidado con ese chega. Ben, ben. Que é como se aquí dixestes Vox. Sí, sei, pero usouse no Me Too. E entón, sí. Este é o libro, non, do que falaba Erexa, lingüística, escríbese con A, podedelo mercar aquí, de Aparece Editora, aqueles que estedes interesados, e logo Teresa volo poden asinar. Quería preguntarte, o teito de cristal ese que existe, de verdad, pero pensas que pode haber que estén soportando tamén mulleres e homens ese teito? E a cuestión é a seguinte: se houber un partido feminista que se presentase, pensas que votarían máis homens polo partido ese que mulleres, ou hai algunha enquisa sobre isto? Porque non hai o tal partido feminista, non hai o partido feminista, non pode haber as enquisas, non? Bueno, por iso pode supoñar. E se houber un partido feminista, eu votaría polo partido feminista, por exemplo. Se hai unha enquisa, eu votaría. Pero, que pensas? Que, bueno, pola experiencia así das clases, do trato cos alumnos, digamos, as reivindicacións feministas son apoiados con igualdade, ou pensas que os homens están todos do lado? Non penso en absoluto iso. A miña experiencia é diferente en sectores diferentes, non? Mas como profe na universidade, hoxe as cuestións de xénero interesan moito ao alumnado, tamén ao alumnado masculino, e as releituras neste sentido como unha perspectiva política que estaba negada, eu creo que si teñen unha popularidade ou un público. Por outro lado, cando dixo do teito de cristal, digamos que a mí non me interesa moito esa terminoloxía, porque implicaría, quero dicir, fíxate que eu non pretendía procurar o topo. Non me interesa demasiado esa idea. Podía haber máis mulleres na Universidade de Harvard, podía haber máis mulleres como reitoras, como decanas. Normalmente sí que hai moita polémica, ou xa houve en alguna outra presentación do libro, porque isto sempre produce esa dicotomía. En realidade, é que o apagado das mulleres é moito máis problemático que pensar que é que hai alguna muller moi interesante. Sempre houve unha Cleopatra, sempre houve unha Nefertiti, sempre houve... Así que mulleres no topo pode haber. O asunto é que como colectivo enteiro se nos apague. Eso é... O rol que así na sociedade, a mí parece que non somos capaces, non podemos modificarlo, porque implicaría que a muller poda acceder, implicaría cambios sociales moi importantes. Eu creo que o estamos modificando. O que ocorre é que, fíxate, podemos ter unha perspectiva de que queremos que participen as nosas alumnas, temos moitas estudantes, ou queremos que... Creo que hoxe ninguén considera que unha muller non pode facer xis intelectualmente. Mas o coñecemento sigue encapsulado. Igual que pensamos que todo coñecemento interesante está escrito en inglés, pensamos que todo coñecemento feito para atrás está feito por varóns, non?
esa é para min a perspectiva que compre destruir agora mesmo. Actuamos como clanes aí, como se fóramos un equipo, non? Porque se tuver un taller de pintura, como dicías antes, o que tal, non me importaría que estuvera a miña filla, ou a amiga da miña filla, o sea, incorporar a miña... Nos temos grandes pintores, Pintoras, sí, eso é o que di Linda Nochlin. Claro, ou seja, ela vai dicer, pues desde o Renacemento hai moitas mulleres que se gañan a vida como pintoras profesionalmente. Que pasa? Que os manuais de historia de arte non os recollen. Entón, tes un manual de historia de arte e hai unha bella aposta de feministas de que nunca hai un 4% de nomes de muller nun manual de arte. Eu procurei moito nos de segundo de Bach, non, nin un 4 nada, nin un 1, non se chega a un 1 de presencia femenina nos manuais. Pero eso non significa que non houvese pintoras, porque eso o que decía antes como hipótese sociolóxica, podemos pensar, que antes as mulleres non pintaban porque eran nais, non lles deixaban. Non, hai... Tú vas e hai unha Artemisia Gentileschi que se estaba gañando a vida, a unha Sofonis Banguísola que se estaban gañando a vida como pintoras, simplemente os manuais, e creo que tendemos moito a cuota, a colocar, por exemplo, as historias da literatura tenden a colocar un último tema as escritoras, e hai unha historiadora da literatura catalá que di que sempre é o mesmo número de mulleres e que unas van reemplazando a outras cando morren. Sí, claro, é curioso, o oco para 4 e morren estas 4, poñemos outras 4 e entón sempre son a minoría. Lembraba agora, mentras vades pensando, que unha crítica que lembro o Xornal de Arte decía, non, que os museos deberían facer exposición sobre obra para intentar compensar todo o pasado, non, sobre obra feita por mulleres, e que bastaba con que o fixeran nos próximos 350 anos e que esa cousa quedara. Que bonita, que bonita. Obrigada, Teresa, sempre por aprender contigo. E eu queria fazer duas perguntas diferentes, uma relacionada com essa... com a importância que possa ter as disciplinas, as em frente às outras, no caso das humanidades e as ciências. E as duas perguntas estão relacionadas com este novo modelo de ciência aberta, não é? Do papel que as humanidades vão ter neste modelo, não é? Parece estar a ressurgir o que é a importância das humanidades. E que papel é que achas que possa ter esta necessidade da reconstrução histórica, não é? Neste novo modelo, desde o ponto de vista feminista? E a outra está um bocadinho ligada também com alguns coletivos que falaste, não é? Se calhar no sentido também das mulheres talvez trabalharem mais dentro desta coletividade, que também é uma das coisas que se está a tentar trabalhar, não é? Que a ciência, e eu incluo aí também as humanidades, trabalhem mais diretamente com a sociedade, não é? Para tornar e tornar, por um lado, mais real as investigações que estamos a fazer e de acordo com necessidades específicas e mesmo locais, não é? Então, queria-te pedir para refletir, se calhar, um bocadinho dentro destas duas coisas. Eu pensaba moito en ti, Xoana, cando estaba a escrever este libro, porque Xoana é unha cientista e divulgadora do traballo científico das mulleres, e eu vira moitas veces o teu traballo como unha referencia moi estimulante para min. E claro, Xoana é das ciencias médicas, son as ciencias, non? As humanidades sempre temos esa especie de complexo e eu fixábame, a ver se consigo contalo ben, eu fixábame que tú puñas moita atención non tanto nos estándares do estilo Teito de Cristal, do estilo de esta muller conseguiu tal poder, tal recoñecimento, tal, sino que tú sempre traballas moito coa idea de lazos, de comunidade, de escola, de interinfluencias, e agora mesmo cando formulas a túa pregunta estás a facer iso, a
a devolverme a idea de as humanidades como unha fonte de inspiración. Eu sei tamén moito como pensas no sentido de como elaboras o teu discurso apañando da ciencia a poesía. Eu querería pensar que o futuro das disciplinas ten que ir por aí, mas é triste porque resulta difícil facelo. Agora mesmo estou a dar un curso de doutoramento. Na Universidade de Santiago decidiuse que as persoas que teñen matriculada escrita unha tese teñen que facer algún curso de xénero. E eu estou dando nunhas sesións aí de 4 horas moi interdisciplinares con persoas de todo tipo de disciplinas. Entón, moitas teñen tese con perspectiva de xénero e outras non, mas teñen que receber igualmente o curso. E entón, encontrome con persoas que din eu teño perspectiva de xénero porque eu utilizo dados, por exemplo, en psicoloxía, e eu pregunto aos meus informantes sexo, masculino, feminino, outros xéneros, e vou dar dados desagregados por sexo. Quero isto dicer, a ciencia tradicionalmente tendeu a ser un corsé onde se aplicábase un determinado método e fíxate como mesmo unha variável como o xénero tan transversal pode continuar a iso, a ser checklist, exactamente. Cuando o importante para min está nese outro discurso. Por iso eu situaba, quería incidir antes, son antropólogas que din pois vou facer un diario, que se pode facer un diario de campo. Pois eu vou intercalar as miñas observacións da miña vida coas das persoas que estou observando. Que son un primatóloga, pois eu vou intentar comunicarme cos acenos que este facendo o gorila que está aquí. Claro, eso é de entrada, imagínate, nunha investigación. Este non é o protocolo. Aquí, nós nesta equipa facemos... Eso non significa que as mulleres teñan unha especie de cultura feminina, mas sí, ás veces sí me sinto un pouco próxima a ese postulado. Sí que creo que como acabamos de chegar ao mundo socialmente construído, ás veces conservamos algo de cando estábamos excluídas. Por exemplo, ese estilo de rede, de traballo en rede, que agora veña ben a estado actual da sociedade, pode ser importante. En cualquier caso, sempre sería unha fonte de inspiración para quebrar os protocolos, mas tamén quebrar esa rigidez, esa normatividade e poder, de alguna maneira, todas as ciencias son un discurso e nese sentido a lingüística podería penetrar en todas elas. E é curioso que a lingüística non o pense. Dúas observacións que foi repensando. Penso que a hipótese de Sapir-Whorf que non se chama así, Antonio, que non se chama, que ahora se chama só de relatividade lingüística. É máis hipótese que a hipótese de como do matriarcado se pasou ao patriarcado. Opino, non sei se haberá moita investigación sobre ese tema. Home, isto é a Asociación Cultural Alexandre Bóveda. Aquí sempre se pensou que o galego é unha cosmovisión diferente da do español, porque como non teñamos unha cosmovisión diferente da do español, estamos arruinaditos. A hipótese de relatividade lingüística que ten esa fama de hipótese é en realidade o que leva o nacionalismo galego dicindo sempre, que cada lingua construe unha maneira de ver a realidade. Claro, digo porque atacas a hipótese, que me parece moi ben, pero eu son moi defensora da hipótese, por iso para mí era tan tráxico. Disculpa, eu non ataco. Non, pensei que sí. Hai outra hipótese menos hipotética que me parece que habería que estudiar, que é do matriarcado, que levamos millóns, parece, ou por menos moitos centos de millares de anos da humanidade. Creo que foi primeiro, por lo que lín así e tal, o matriarcado, en cuanto que se pasou posteriormente ao patriarcado dominante,
que é máis ou menos no que estamos agora. Pero non entendo a relación coa hipótese de Sapirú. Non, a outra me parece máis hipotética. A relatividade da lingua, así, en xeral, é indiscutible. Vale, entendía que non. Agora, probala ponto por ponto, aí é máis difícil de facerlo, polo que eu sei. En cuanto que a outra que me parece hipótese que habería que tratar, do matriarcado ao patriarcado, é o que creo que habería que investigar en antropoloxía e en outros. Eu a antropoloxía feminista... Sí, no, a antropoloxía feminista que eu revisei desbota a cualquier teoría do matriarcado ou do antigo matriarcado. Non, que sí, que considera que non, que é unha mítica. Sí. Hai como restos ou residuos en diversas culturas ou máis que civilizacións que poderían atribuirse máis ao matriarcado que ao patriarcado, falando un pouco en xeral sin demasiada... Sí, tamén cando se fala, por exemplo, de Galiza sempre se di que, por eso, que as mulleres, como había migración na costa, pois tiñan máis poder, e entón sempre se liga a un matriarcado, non? Mas non había nin herdanza matrilineal, nin nada parecido. Non sei, teño a idea de que a antropoloxía feminista rexeita hoxe as hipótesis de matriarcado, mas... Segunda cousa, tiveste algo en conta as religións monoteístas coa súa impronta antifeminista? Non. Non explicaría bastante do que está acontecendo e aconteceu anteriormente. Coa linguaxe? En relación coa linguaxe? Coa linguaxe non. Coa ocultamento da muller. Coa perseguición da muller. Bueno, só me ocupaba do ocultamento das mulleres nos estudos sobre as linguas ou as ideas lingüísticas ou xa a lingüística como ciencia, non fora. Tedes algunha pregunta máis por aí? Si, aquí atrás. Eu, embora realmente o máis interesante tamén me parece o tema da transversalidade, non? E da feminización dos estudos, non tanto dos nomes. A miña pregunta ia na liña do tema dos nomes, non? Ao comezo dicías que había dúas hipóteses para explicar que non haxa nomes. Unha é que as mulleres antes non podían estudar, entón os seus nomes non aparecen porque non existiron, e outra que existiron, mas que con vontade se ocultaron. E a miña pregunta é se, aceitando que efectivamente a primeira non explica a realidade, porque con efeito si hai nomes de mulleres, as evidencias ou entre as conclusións da tua investigación está que o motivo desa ocultación que si hai é unha vontade explícita ou é, por así dicer, a reproducción dunha de preconceitos, digamos, tipo, non é que eu coñeza a investigación desta investigadora e non a quera canonizar, mas que non me resulta interesante. Bueno, cruzanse de alguna maneira, non? Cruzanse as dúas de alguna maneira. De entrada, eu creo que si hai un traballo suficientemente amplo xa históricamente, ou suficientemente atrás, en moi diversos saberes lingüísticos, como para que non apareza ningunha nos manuais, o sea, que por eso falo de unha ocultación. Mas creo que moi insidiosamente a lingüística consegue facelo moi ben. É como, bueno, es que estos son campos marxinais, non son os campos centrais.
bueno, en que medida a sociolingüística non é hoxe un campo central da lingüística? Non, porque tradicionalmente o importante en lingüística era a gramática, a fonética e fonoloxía. Hai todo o tempo unha releitura, unha reinterpretación, non? Creo que moitas si saíron, por exemplo, cando se escurece a filla de Nebrija, hai un escurecemento determinado, de determinado tipo sexista, mas que se continúa reproducindo na actualidade. Non sei se te contesto. Celso, sí. Prova de que se reproduce que vai outro home falar. Pido disculpas, sinceramente. Pero eu creo que xa non se parte acá, por exemplo, nesta historia, é dizer, a lingüística, porque pouco que sei que estou aprendendo moito do teu libro, fantástico, obrigadísimo por escribirlo, hai que ver para que proxectos políticos, económicos, sociais estivo ligado a lingüística. Por exemplo, pois a aprendizaxe, o sea, todo o mundo sobre o ensino de segundas linguas, o gloso didáctico, pois intereses coloniais. O desenvolvimento da lingüística formal, pois a interfaz computador, persoa, etc. Entón, claro, non hai saída. Os lingüistas son as figuras porque o campo está controlado por homes que son os que controlan todo o demais. Penso, non sei. Sí, sí. Por iso digo que cando te falaste do contributo, é dicir que hai listaxes de mulleres con contributo e tal, eu refería profundísimamente esa cuestión de contributo, incluído teu, cando mencionaste o propio teu. Creo que temos que sair precisamente destes puntos de vista non só avaliativos no sentido de calidad, son tremendamente prejudiciais para a constitución de país, de campo, de saber, de lingua, de literatura, tudo. As clasificacións están contigo no sentido, non se trata de subir aos topos de nada, de desvelar se a visión de Chomsky serve ou non serve. Funciona ou non funciona, é boa ou non boa para entender a linguaxe. Porque podes ser progreso unha ciencia non vinculada a eses intereses dos non teño pregunta, non? Pero Celso fala da lingüística, non? E dos intereses e de quen ten o poder e tal, pero iso casi poderíamos decir que peor é de que é de calquera coñecemento, non? Porque, bueno, falaríamos da lingüística, pero podemos falar da saúde ou podemos falar, bueno, de calquer ciencia. E entón, por iso, non? Que feminizar ese coñecimento é fundamental, non? Porque seguramente sí que nos vai aí moito futuro e o que ven as nenas e os nenos máis novos, entón compre facer iso e desde logo, bueno, pues, responde sempre o coñecemento quen decide en cada momento que é importante, que non é importante en función dos intereses de unha élite, non? Um bocadinho relacionado com coisas que também falaste antes, por exemplo, o facto das mulheres assinarem quando se casam com outro apelido. No caso das publicações científicas, há muitas vezes publicações que acabam por se perder no caminho ou deixam de ser reconhecidas como uma pessoa porque se desconhece o nome de solteira. Não é? Isso também pode levar, por exemplo, no caso das mulheres, que haja uma perda até de informação nessa recolhida de dados. E uma questão que te queria perguntar, e está relacionada com um trabalho também que eu estou a fazer agora, que já comentei alguma coisa à Maria José, que é, há pouco tempo estive a ler o caderno de laboratório de uma investigadora que já faleceu, e que ela falava, ou seja, ia retratando, mas descrevia no seu caderno de laboratório casos de discriminação concreta que acontecia no laboratório. E, por exemplo, o facto de o contrato laboral ter um projeto específico, ela estar a trabalhar noutro projeto e o investigador principal não aceitava essa investigação que ela estava a fazer. Então, ela, quando acabava a jornada laboral, escrevia no caderno do laboratório, até aqui trabalhei, a partir daqui trabalho por minha conta, e depois publicava com a morada de casa. Que eu achei espetacular. Portanto, às vezes também o acesso, não é, à documentação que possa existir estas pessoas, não é, também nos pode dar outra informação para conhecer mais as causas
de porque é que também não está, não é? E tu aí foste buscar também este caso concreto do trio, não trio, não é? E como a informação que aparece noutros sítios te permite saber o que é que realmente aconteceu, não é? E há muitos outros casos de certeza que acontece o mesmo. En algúns casos, referente ao primeiro que comentabas, eu quería, o sea, adoptei como norma que iba a colocar o nome además poño nunha nota rodapé o nome da familia de procedencia. Xa sei que as americanas é moi frecuente que tomen o nome do marido, mas eu quería, de algún ano non podía conseguir, non encontraba como colocar que iba a pôr entre corchetes cando era o marido, pois non aparecía. Finalmente apareceu, mas si foi esa bastante indicativo de que si se poden perder polo camiño, como decías ti. A última, vedes alguna máis? Nada, convidarvos a que veñades a outras sesións deste ciclo. O vindeiro luns Juan Alberto Turnes, economista e profesor na Universidade tamén de Compostela, para darnos das balanzas fiscais, un pequeno, para desmontar ese falso mito de que somos un país subsidiario e que vivimos grazas a generosidade do Estado. Logo o seguinte, ese luz 30, o luz 6 xa de xuño Manuel Gago, neste caso falar de patrimonio e de identidade, o luz 13 Manolo Rivas, non, da necesidade tamén dun futuro en fala de decencia e tal. E rematamos con Mario Pansera, 20 de xuño, e falando de crecemento, non? Ou polo menos progresar sen medrar, senón sen crecer. Mil grazas a todos, mil grazas a Teresa, xa sabedes, se queredes, está aquí Tiago Alves ou eu mesma, e vos vendemos algún dos libros algún exemplar deste libro de Teresa. Mil grazas.